Vostede, algo lle entendí, non sei se entendí ben, que estas propostas son arcaicas. Defendemos unha política arcaica no desenvolvemento. Ben, entón, a minería a ceo aberto con cianuro é o modelo de futuro, é o moderno, é o lo así, o sea, en Ghana, en Guinea, Teodoro Bián houvese firmado esa afirmación, señor Arias, e vostede nos pretende vender que a minería a ceo aberto con cianuro é o moderno. Justamente que se veu desenvolvendo durante décadas nos países do terceiro mundo que non serviron para o desenvolvemento deses povos. Eso é o moderno, non? Agora entendemos moitas cousas. Eu creo que o Partido Popular non concibe outro modelo que o pelotazo, non ten un modelo de desenvolvemento avanzado para este país, non ten un modelo de desenvolvemento dos sectores productivos de un xeito sostible para este país, e o único que pretenden é que lle saiu mal no caso de Corcoesto é vender a precio de ganga os recursos naturais deste país. E isto sí que eu creo sinceramente, o arcaico, os arcaicos son vostedes, e fai falta ter moita cara para soltar aquí o Dalí Mordaza. Fai falta ter moita cara, pero xa digo, non vou perder os nervios. Os arcaicos son vostedes, señor Arias, son os arcaicos que apostan polos modelos africanos para este país, con todos os respetos para os países africanos que son os que sufren este tipo de explotación. Decía vostede que temos actuacións ambientais, funcións inspectoras, sí, funcións inspectoras, funcionan tamén como en Monte Neme, as funcións inspectoras, que desde que reventou a balsa facía un ano que a Xunta prometera un plan de conservación e de control, non o había cando reventou a balsa e non ocorreu unha desgracia, por moi pouco, ou os niveis de control de Arnalcoia tamén, etc. O Parlamento Europeo xa dixo que cobran accidentes é cuestión de tempo, non? E vostede fala do aval científico, non? A Comisión Europea defende os intereses do lobby mineiro. Non ten ningún aval científico. Neste país, o aval científico ten modo nos. Temos os que propoñemos a prohibición das técnicas de cianuro, porque o risco do accidente é moito máis grande que o que nos dan estes explotacións. E voulle ler para o seu beneficio, ademais, a ver se aproveita, un escrito de Carmen Varela, que é unha química emigrada en Madrid, que é de Corcoesto, e que escribiu isto. Eu creo que isto é máis fructífero que podo facer. Ela escribe un artigo que decía: "Cianuro e minería, moitas medias verdades interesadas". Nadal de 2012, nunha das tantas sobremesas coa familia, alguén comenta a ver que pasa coa mina de ouro. Son de Cereo, vivo en Madrid, e era a primeira vez que oía falar do tema. Non me sabían dar moitos datos, pero dixeronme a palabra chave, cianuro. Na industria emprégase a cantidade estritamente necesaria para o proceso. É dicir, todo cianuro que entra, consúmese. Non hai miles, millóns de toneladas de residuos cianurados como pasan nas minas de ouro. Son química. Ás veces traballo con miligramos de cianuro sódico baixo as altas medidas de seguridade. Hai laboratorios nos que incluso hai que comunicarle ao médico cando vas manipular. Por iso, cando me decían toneladas, rebatíalles, imposible. Pero desgraciadamente, si eran toneladas, e diarias. De volta a Madrid, puxen a buscar información sobre o uso de cianuro na minería. Atopei argumentos justificativos por parte das empresas mineiras, como non é tan feo León como pintan. O cianuro produce non moitas plantas, bacterias, fungos e incluso corpo humano. Fabrícanse unhas 3 millóns de toneladas ao ano para a industria, plásticos, pegamentos, das que solamente un 18% se emprega na minería. Menos mal que tamén deixaban caer que é un dos velenos máis potentes que se coñecen. Pois sí, todo iso é certo, menos o do León. Pero ten letra pequena. Na industria emprégase a cantidade estritamente necesaria para o proceso. É dicir, todo cianuro que entra, consúmese. Non hai miles, millóns de toneladas de residuos cianurados como pasan as minas de ouro. Nesta, o cianuro emprégase para disolver o ouro. Despois separan o do metal e queda todo como residuo. E aquí ven, a parte que eu lle chamo o timo da estampita. Non vos preocupedes, o cianuro descomponse de forma natural cos rayos do sol. Ainda así, e para que vos quedes totalmente tranquilos, nos ímonos destruir con dióxido de azufre para convertelo en cianato que xa non é tóxico. Iso ten tantos peros que xa non sei ni por onde empezar. Primeiro, para que o cianuro se descompone de forma natural, tense que dar unha serie de factores que non se cumplen nas balsas de residuos. Ademais, alguén se imagina que se descompoñese espontaneamente ian gastar un céntimo en destruído?
No proceso de lixiviación, é dicir, na extracción de solución do ouro, fórmanse varios tipos de compostos cianurados. Reciben este nome precisamente porque a maioría deles non teñen o cianuro libre, senón que o teñen complexado, unido a distintos metais. A realidade é que no proceso de lixiviación, é dicir, na extracción do ouro, fórmanse varios tipos de compostos cianurados. Reciben este nome precisamente porque a maioría deles non teñen o cianuro libre. No proceso de tratamento do dióxido de azufre, que dito xa de paso, os máis os hai moito máis eficientes, pero claro, máis caros, solamente se destruyen de forma parcial dous tipos de compostos cianurados. Pero non se destruen todos os demais compostos con cianuro que non se inmutan, os ECNSAD, complexos insolubles. Así que aquí nos fan o truco do almendruco porque só miden a cantidade de residuos que se descomponen e non o total. Ese total deixan en herdanza para o resto das nosas vidas, dos nosos fillos e moi probablemente tamén dos nosos netos. Como anécdota comentar tamén do dióxido de azufre, un gas lacrimóxeno evitante causante da chuvia ácida porque se convirte en ácido sulfúrico. Como vedes, o cote de completiño e aínda querían decorado co arsénico, sosa cáustica, ácido clorhídrico, un largo, etc. E remato o artigo preguntando, un groliño, eu digo, un groliño, señores do Partido Popular, un groliño, como decía a mafia calabresa, bala o cianuro, daba a escoller os que cometían un erro, bala o cianuro. Pois nós decimos que os que son arcaicos son vostedes, porque apostan por modelos que condenan a destrucción dos nosos valores, condenan a non ter un modelo de desenvolvemento sustentable a este país. E son vostedes os que van en contra dos tempos, os que van en contra do futuro deste país, como demostran tamén os datos de un país que está enfermo en gran parte polas súas políticas. Nada máis e moitas gracias.